Ola, pois moi bons días, tardes, noites. Ola, Eladio, Que sí. por fin, Sí, que tío. tiñamos ganas de pillarte, eh? Mira, vi un mogollón de veces estaba buscando onde era o sitio. Era tan obvio onde estaba que logo atopaba, Rúa da tío. Falperra, é que debe ser das rúas máis pequenas de Vigo. Mira, teño de testigo a miña filla que dúas ou tres veces na inauguración. Vamos a ver que ten este, o tomé por aquí e tal. Ah, pero isto non é, isto non debe ser. Eu miraba enfrente. Pero Falperra empeza aí abaixo e acaba aquí, o sea, que non ten... Algo falla, Tes que poñer un cartel luminoso. Somos un poquito discretos demais, sí. Eu personalmente É un sitio non. de culto, xa. Eu personalmente non, pero o espacio sí que discreto porque desde fora non chama moito a atención e tal. Bueno, a verdad que é precioso, encántame. Este é o concepto que eu teño casi de paraíso. Moitos libros, moitos discos, para pasar a tarde e tal. Claro. A ver, é que este tipo de cousas ou as fas por amor ou non as fas. Claro. Realmente, se te pagan por facer este tipo de cousas, Vas aviado. vas aviado. Pero por amor sí que as fas. Sí, Realmente. sí, aparte o mellor, joder. E nós chegamos un momento en que queríamos facer as cousas como nos as sentíamos. E queríamos que fose relaxado e que a xente se poda sentar tranquilamente e poda ver uns discos ou uns libros ou estar así. Diso probablemente falemos, porque é unha das leis da miña vida, non? A honestidade, facer as cousas con verdade, con amor, creo que ao final é o rentable. E cando pasa o tempo, Pero rentable emocionalmente. en todos os sentidos tamén, No, a económicamente. nivel económicamente no. Económicamente xa che digo eu que no. Xa che digo que no. Ten paciencia, joder. Pero Pensa que isto xa chegando a unha edad que a paciencia non a podes tomar claro, con moito relax. hostia, aí estamos. Sobre todo, sabes, cando tes un espacio aberto ao público, tes unha serie de obrigacións ao final de mes que tes que cubrilas. Entonces, a paciencia a veces non te permite... Claro, ti non tes fillos. Bueno, teño moitas xente ao cousas. teu cargo. Teño xente ao meu cargo e eu tamén me descargo bastante, sí. Pero non, e logo hai que pagar o aluguer, hai que pagar luz, hai que pagar agua, hai que pagar, en fin. Que, bueno, que hai que garantizar uns ingresos mínimos. O sea, que ao final hai que intentar sempre buscar o equilibrio entre o amor e a prostitución. Porque sí, porque a veces as dúas son necesarias. Eu intento non caer na prostitución, pero non porque teña nada en contra, sino porque estou moito máis satisfeito cando me manteño dentro do amor, non? Por eso Sí, mellor... aparte que, a ver, que supoño que aquí serás feliz, non? Estarás contento, sí. pois eso é importante, non? Sí, sí, sí. Ter que os días sexan para ti. Ti tamén sabes que ti disfrutas dando un concerto, pero se non hai público, o disfrutas menos. A veces apetece un concerto... Ás veces sí, a veces mola tocar para sí. Sabes que podes dominar, por exemplo, eu sempre todos os veranos toco ali na casa de arriba, porque aínda que este a tope, pois son Pero xa un formato feito especialmente para eso. 30 persoas, eu podo dominar o que pasa. A miña experiencia tocando para moita xente que non é moi extensa, é que tes que xa en realidade é máis fácil tocar para moita xente. Porque tocas outras cordas, digamos. Non, aparte que hai rituales que funcionan. Eu sempre recordo as primeiras veces que teloneaba mellor a non sei, a Vetusta Morla, unha cousa desas que había. Con Eladio Seres Queridos, xa? Sí, moitas veces. Eu creo que fixemos casi 40 ou 50 concertos con eles por toda España e sempre había 6.000 personas e dabaste conta de como funciona tocar para moita xente, non? Que faz así, todo o mundo fai así. É moito máis fácil, non tes que... Non hai silencios incómodos, non hai... Pero as persoas, por separado, somos persoas, pero cando nos juntamos moitos, nos convertimos nunha masa. Aí funcionamos igual humanos, borregos... Quero dicir, podías... tiña como menos desgaste, en realidad. Podías facelo sin ganas. Ainda que, bueno, estabas tocando para o público que non era o teu, iso tamén ten Eso é tremendo. unha dificultade engadida, non? Ainda así é fácil, quero dicir, xa non quero nin imaginar o que tocar para 10.000 persoas todas as noites e que canten todas as cancións e que vayas, que fagas... Eso ten que ser super fácil, non? Sempre penso que... Ou o mellor... E te queima. Supoño que sí, porque de alguma maneira
empezas a creer algo que non é certo. E te embobas. Claro. En Vigo pasa moito eso, eh? O que a xente... A ver, logo me dicen, te ganas enemigos. No, logo cada un que interprete como queira, o que se ve se reflejado se quer ou non. Pero creo que en Vigo, especificamente en Vigo, hai unha especie de pandemia moi extendida que calquera que vende 2 discos xa como se pone un pouco tontito. Ti non tes notado eso? Sí, vale, no, te estou poñendo un compromiso. No, para nada. É que me pasa o contrario. No, a ver, non digo que lle pasa a todo o mundo, pero é algo que pasa moi a menudo e a mí me raya. As veces que sentín de repente hostilidade ou tal, era porque a xente, eu notaba que de repente tiña medo. Porque pensaba que cambiaras ti, claro, eu sempre digo unha frase que era: o éxito a xente o leva moi mal, pero sobre todo o éxito ajeno. Sí. Quero dicir que eu recordo algúns momentos en que o grupo parecía que eu tal, a ver si este tío que lo ibas a petar. Entón poñías nas redes feliz Navidad. La Navidad es una no sé qué, o sea, era como unha especie de sí, que estaban asaltando todo el rato a ver en qué momento te volvías gilipollas, ¿no? Bueno, mellor sí, había algo de eso, pero vamos, que lles preocupaba moitísimo máis a eles. E aparte, era unha visión que eu non tiña. Eu ás veces que tive un grupo e tiña mogollón de promoción ou salía mogollón de sitios e tal, sempre coincidiu que eran épocas en que estaba nas últimas, que estaba, non tiña un puto duro, tiña problemas para cenar, sabes? Tiña que inventar cousas para... O éxito nese momento determinado era a fachada. Hubo unha época que eu tiña un contrato con multinacional que dicía, ostras, todo o mundo dicindo, ostras, tío. Os autobuses levaban cartéis en avión a un festival e non tiña paracordas, sempre o digo, e chegar ao festival e dicir, hostia, teño fame. Pero ti cordates para rato. Teño fame e pensar, pero non nos van a dar de cenar ou algo tal, e dicho, hai postos aí, tal, o sea, pero son super baratos. Eu pensaba, que non tiña para cenar. Era terrible, ao contraste, non? E todo o mundo dicindo, este tipo... Eso foi cando estaban os Butrasas de Vigo cos carteles de Eladio e los seres queridos, que a mí aquilo me impresionou. Ese foi un momento tremendo porque, claro, realmente a publicidade dos Butrasas era moi barata e resultaba moi ben. Pero claro, a todo o mundo lle parecía, ostras... Pero nunca vira tal, unha banda de Vigo anunciada nos Butrasas. Exactamente. Era Llamebú. Pero totalmente, ese foi o momento, o puto momento do disco anunciado nos Butrasas, era como... A mí me quedou marcado. Porque aparte salías ti con aquela especie de tiroliro nas mans, entonces era como moi... Joder, isto é unha portada do disco. Eu miraba comentarios en Twitter. A única portada na que sales... É a única portada na que sales ti na capa, non? É a única capa que tedes na que sales ti. Hai un disco anterior que é o de El Odio. Ah, bueno, pero... Ese sí, pero... El Odio. Sí. Pero sí que pasaba iso. Notabas... Sempre pasa. É curioso que sempre... Tamén ao revés. Mira, hai pouco... O último vídeo que fixen con Eladio e los seres queridos do último disco da Academia, estaba un día na playa do Bao, tiña o móvil así, e se puxen o modo selfie, puxen así, tal... Esa teño vídeo. Camiñei un pouco, cuadrou unhas cousas, quedou moi bonito, é un vídeo que estou super orgulloso dele. O presuposto foi exactamente 0, pero ni siquiera tiven alguén que me axudara ni nada. Colguei o vídeo e había 4 comentarios, pero había un dicindo, relacionando o vídeo cos presupostos das luces de Vigo, dicindo, claro, este tío... Era alucinante, decía, sempre hai ese contraste, cando estás super tirado, a xente pensa que estás super ben, cando estás ben. Ahora, por exemplo, estes últimos anos sobreviví moito mellor e tal, e sen embargo hai xente que me... Ainda cantas, non? Estás facendo algo e tal. Sí que me pasa. O sea, que
A imaxe que das é todo iso, o que é ter un grupo e de repente ter moita promoción. E, Ao final. igual non é tanto a imaxen que das como a imaxen que os demais captan. Claro, porque supoño que aparte ti hai un momento, por exemplo, que estás grabando un disco e sabes que vas en 6 meses vas a estar vas a hacer en Radio 3, En etcétera. Candelabros. Entonces, a ese momento que tes un pouco de dicir, veña, todo vai ben, teño futuro, non? En o momento mellor que xa sai todo en Radio 3, xa está dicindo, ui, isto non vai moi ben. O sea, igual esperabas demasiado de un pouco por igual diante da esperabas xente. demasiado de Radio 3 tamén. Claro, claro. Vas un pouco por diante nese sentido e claro, a percepción é totalmente diferente. É o que che dicía. Ir en avión e non ter paracordas, para cambiar as cordas da guitarra. Ir en avión ou ir a avión? Ir a avión tamén. Tamén teño tocado un avión. Bueno, en Galicia, en todas partes. Avión. Fuches algunha vez de pequeno a avión? Supoño que As sí. carreteras eran, o sea, ahora supoño que cambiarían algo, pero tanto Carballiño como avión era mareo seguro. Moita carretera chupábamos, e sobre todo tamén cos primeiros grupos. Todo era carretera. Eu recordo ir a Madrid tardar 12 horas, porque íbamos nun Nunha furgalla. 850. Con equipo. Sí. Eu recordo unha vez super épica cos Fugi Mental Breakdown que fomos a Madrid. Aparte, fomos o día anterior sen dormir, chegábamos, tocábamos a 7 da tarde para forrar o hotel, o que sexa, volvemos. E ir nun 850, 3 detrás con 2 guitarras e o baixo. Non podíamos levar amplificadores ni nada. Tardábamos, eu recordo sair de Madrid a 7 da tarde, chegar a 6 da mañán ali á caverna, e no camiño pasar de todo. Pinchar unha roda, quedarse en... O chegar a casa... Por lo menos non Esa foi unha vez moi épica. Eu cheguei a casa, echei os ollos e seguía mirando. Por lo menos non fixeches un Cecilia, non? Moitas veces a punto. Eu teño moito pánico a carretera. Nunca me gustou. A carretera é fea. Sí. Bueno, eu son moi miedicas a todo. Os avións, a carretera, todo sempre. Gústame moitísimo viaxar. Sin embargo, o público non te impón, porque te vi moitas veces e te ves como... Pues se te ve como moi... Todo fatal. Veño aquí a tocar, Mira, teño todo moi cando sabido. empecé a tocar, un pouco en serio, era o guitarrista, eu non cantaba, eu nunca pensei que fora a cantar nun grupo. O primeiro que foi Unión Penosa. No. Non pensei era o de Tony Lomba. Perdón. O primeiro grupo que eu tiven que tocase fora do colexio e tal, chamábase Juerga General. Era un grupo punky, Ni flores. clásico grupo punky. Ni flores. Non, para nada. Pero bueno, eu recordo, íbamos a tocar a... O primeiro serio Porto. foi Foggy, non? Sí, eu tocaba nese grupo, eu levaba... Foggy Mental Breakdown. Foggy Mental Breakdown, era unha época, fomos un grupo super pioneiro, no sentido de que non existía todavía para nada o grunge, ni Nirvana, ni nada disso, pero todavía non existía. Ni el indie. Non existía o indie. Había como, creo que o único grupo que eu podía intuir que era algo pre-indie era Sex Museum, pero moi no principio. Pero era máis vintage, non? Era claro, non era indie, era un rollo vintage. Pero nós éramos un grupo, como tiñamos un batería super heavy metal, éramos super cañeiros, e naquela, pois, ou eras pop, Hombres G, o que fora, ou tal, ou Los Piratas, por exemplo, xa estaban por ali, ou eras heavy metal. Non había un grupo con melenas que non fixera heavy metal, por exemplo. E, en ese sentido... Tiñas melena? No. Vale. Eu era o único que non tiña melena no grupo. De feito, non cuadraba moito co grupo. Todos eles tiñan o pelo precioso, cardado, unha imaxe, parecían Deep Purple total. Era unha cousa increíble. Pero Deep Purple non cardados, esos eran Europe. Era pelo de chavales de 17 anos. Non facía falta peluquería, era un pelo maravilloso que tiñan eles, non? Eu xa tiña pelo curto, xa tiña bigote, que ninguén levaba bigote daquela.
parecía que era o pai deles ou un señor que meteran no grupo. Non tiña nada que ver con eles. Pero Eras grupo viejo. era tremendo. Eras viejoven. Sempre parecín 10 anos máis maior. Menos agora, Agora xa non. non. Agora xa non. Pero eu sí, eu entraba no bingo con 14 anos. Eu entraba en Oliver con 14. Nunca me preguntaban a idade. Sí. Pero ese grupo era guai porque había un mollón grupos de metal e tal, e saíamos nós e barríamos con eles, porque éramos o único grupo que levaba un órgano, un jamo. Quero dicir, todos levaban o típico teclado ochentero, finito, nos levábamos un órgano, teníamos que amplificadores grandes e tal, e iso supoño que marcaba todo. Foi un grupo nese sentido super pioneiro, e nese grupo fui super feliz. E eu, a isto viña o asunto, sempre me dicían, Eladio, te escondes, non se te ve. Eu se tocábamos, estaba aterrorizado como unha semana, e para min, aínda hoxe, o social é super estresante, Non parece. e tocar todavía o día que tocas estás un pouco alerta, non é como... Pois eso normalmente se capta, eu te vin sempre como moi relaxado. No momento en que empeza o concerto, vaya todo malo, vaya todo Te ben, olvidas, e tiras. xa queda relaxado, pero todo día, e daquela era, non era un día, era unha semana. Fomos un dos primeiros grupos de Vigo que tocou na Iguana, tocaban Desde el Fuego, tal, grupos internacionales, e de repente Fran mirou unos non sei donde, este grupo pega coa Iguana, venga. E con ese grupo pasaba unha cousa que nunca me pasou, que era como unha película de Rafael. O sea, chegábamos, sempre estaba a tope, o sea, había xente, os concertos daquela eran moi tarde, empezaban ás 11:30, ás 12, a 1 da mañán, e había xente ás 9 na porta, xa esperando para entrar. Porque non pasa agora, pasaba entón. Exactamente, e de feito facía chan, se montaba, era super fácil. Eso non me volveu a pasar nunca. De todos xeitos, eu sempre, dentro do triángulo de compoñer, tocar e producir, sempre te vi máis na esquina de tocar, o sea, como que eras máis músico de sair en directo, No. que te interesa, que tardaría máis eso que o feito de compoñer ou que o feito de producir. Que va. Sí? Bueno, Que equivocado estaba, a ver, me gusta tocar, é o que verdadeiramente dá vida, non? Cando remata o concerto sempre dixo, ostras, se non me dedicara a isto, que sería de min, non? É super curativo, é super guai. Pero a min realmente o que máis me relaxo, o que máis me gusta é facer cancións, é estar en casa polas noites facendo cancións. Ese é o momento da felicidade. A última parte do triángulo, a producción sí que te interesa menos. Non, tamén me gusta. Sí? O que pasa é que agora estou... Pois non se nota. Agora estou... Non, produzco cosas, tal. O que pasa é que agora estou nun punto como... estaba pensando agora, Juan Ramón Jiménez, cando di primeiro vino desnuda, tal. O sea, tuve unha época que me gustaba demasiado arreglar, meter fondos orquestales. Para min era o máis divertido. Parece que facías cancións para logo estar toda a noite metendo violín. Adornando. E agora estou no punto de dicir, isto que mola, e as producións que máis me gustan de todas as que fixen son as que teñen a voz aí grandísima e moi poucas cousas, non? Cando consigues volver a esa pureza, non? Bueno, antes gravábamos... A Academia ten bastante arreglo. Total, é unha animalada. Pero é maravilloso, tío. Para min o disco que mellor só. A mí tamén. A nivel sonido, sonido pero Academia. sempre, o meu reto sempre é dicir, algún día chegaremos... Outro día falaba con Santi Araujo, decía, porque ele estaba falando disto, e dixe, non é o teu goal total é facer un disco de guitarra e voz, sabes, como un disco de Silvio Rodríguez. Así, sí, pero para eso hai que ser Silvio Rodríguez. Claro, porque ten algo tan maravilloso que non necesita nada. Claro, non precisa de nada. Pode soar hasta regular, pode ser unha casete, pode ser... Pero que os adornos a veces son o que dá a vida, a propia vida incluso, entendes?
Unha casa pode estar moi ben, pero necesitas ter esa mantita no sofá pagándote tumbas. Eu pensei moitas veces que, bueno, como vas tamén tocando con moitos músicos, de repente, hai pouco chegou un teclista novo, entón é como super estimulante. Méteme aquí un piano, ostras, que chulada. Casi te dan ganas de, espera, voy a recoller todas as cancións que tiña por aquí, vas a meter un piano a todas, porque as vas a solucionar todas. Pero tamén, o que te dicía, pensei moito na voz. Me encantaría facer un disco The Spoken World. total, incluso a capela. Serías el Manolo Otero del siglo XXI. ¿Cómo se llamaba este de...? ¿No te lembras de Manolo Otero? No, ni idea. Hola, vengo aquí a visitarte. O sea, a música era unha excusa para que él estuviese follándote coa voz, porque aparte era Fokker. Ten esa voz tan, ¿no? Que todo o mundo. A mí me cansa, Cohen. A mí me cansa. Os últimos discos ves que o produtor o único que xa quere é captar a voz o máis grande É o seu propio fillo, o produtor dos últimos discos. Non sabía. Sí, que listo, porque aparte Leonard Cohen, moita xente critica a produción porque é como sintética. Moitas veces sona a Casiotone. Tiene ese punto Franco Battiato. Creo que ese puntito Franco Battiato. Precisamente para que non moleste, para que des por feito que algo que está aí de fondo casi Casiotone, que non molesta para nada. É unha excusa porque nos viñemos aquí a escoitar humanos o que hai detrás. É un maquinillo e a humanidade de Leonard Cohen que era como un super monumento. Sin embargo, a min a súa voz chega un momento que digo, ai mira, o sea, Leonardo, lo siento, pero no puedo contigo, me tienes harto. Sí, o sea, me gusta, pero ao mesmo tempo... Hai grupos deses que non se poden escoitar moito. Sí, no, un álbum xa me parece demasiado. Demasiado. É certo. Hai grupos deses que como que... Grupos non, solistas. Pero que estaba pensando, por exemplo, nos Doors, ¿no? Que é un grupo que ten sempre tamén esa voz grave. Non podes escoitar toda a vida os Doors porque acabas mal. Sí. Ellos mismos para empezar. Mira, te pedí que me trouxeras un disco que en algún momento da tua vida... E aparte ben moi a conto por iso. Ah, sí? Porque un disco deses... Dos Doors. Casi. Este é o disco que... Claro, pensei en moitos discos, claro. Pero que yo dicen, trae un disco e un libro que en algún momento podería te parecerá... Sabes cal foi un que pensei? Que foi un dos discos que máis escutei na miña vida foi Jesucristo Superstar. Era un disco que... Pero a versión de Camilo VI. Non soporto, non. A inglés, a mí me gusta moito de Camilo. Non, bueno, pode ser probablemente porque escutei tanto a primeira durante... cando descubrín o disco que tiña 14 anos, eu creo que estive como 2 anos e medio escoitando ese disco. Constantemente. Chegaba do colexio, pumba. Pum. Tiña a película grabada tamén, pumba. Entón escoitaba día, noite, só escoitaba ese disco. Chega un momento que sabes de memoria todas as interpretacións. Sobre todo, Ivonne Elliman está maravillosa facendo de... O meu favorito sempre foi Pilatos. Me encantaba Pilatos. Bueno, por suposto Xudas, ¿no? Era como... Teño por aí a primeira versión do musical de Ian Gillan. De Ian Gillan, sí señor. Esa está ben, pero a española que todo o mundo... A mí me parece espectacular. Fala dela como... Incluso Ángela Carrasco, que non la soporto, en ese disco está espectacular. Ángela Carrasco, a mí me encanta. O que pasa que é certo que é moi difícil, porque cando te adaptas a unha versión, respetar o libreto, crear rimas, non perder o sentido das frases, para min era algo imposible. máis ou menos o conseguiron, pero a min soname forzadísimo. Eu creo que ainda hoxe, que xa teño uns cuantos anos, lembro a primeira vez que vin a Camilo VI cantando Getsemaní, en un programa estos de variedades que había en televisión. Estaba todo así moi festivo, moitas loiras, con pelo con laca e tal, e de repente sale él, empeza a cantar Getsemaní, e es que, tío, o sea, foi como que, como se abriera o ceo, e de repente houvese unha trevo. A mí me pareceu para mí tiña moito que ver coa película. A mí me pareceu unha revolución absoluta. Tiña moito que ver coa luz da película, estou seguro, porque está rodada nos escenarios reais en Palestina. Reais de que?
de Palestina. De una novela de ficción. A ver. Los escenarios... Donde se movía a primera ficción. Luego falamos da Biblia, los Evangelios. También un tema súper importante para mí. Pero para mí era esa luz, ese desierto y tal, era como vitaminas. Méteme aquí. Quería ver esa luz. A película me parecía todo magia. Pero non outros eches, Superstar. Mira que disco trouxen. Non o espera ninguén. Este disco que máis escutei na miña vida, estou seguro. Pablo Milanés canta a los poetas cubanos. Eso otra vez porque vivía en Vigo e morrou ano pasado. Non, fíjate que quedei con moita pena de nunca falei con él. Tenho unha anécdota moi curiosa con Viviano Morón. Con Viviano Morón e con Pablo Milanés. Eu fui unha vez a un acto de homenaxe dun periodista, tal, non sei que, estaban ali todos os que saían en Cantares. Viviano Morón non, dixen Viviano, joder. O de Aí ven o Mayo, Batallán. Batallán, Luis Emilio. Casi metemos aí a pata. De feito, creo que xa non estaba vivo Viviano. E Batallán... Foi agora, bueno, Viviano que hai 10 anos, morreu. Máis, igual algún máis, pode ser. Bueno, estaba Batallán, estaba todo o mundo e tal... Emilio Cao. Emilio Cao non lle gusta nada. Ese sí que é antisocial, Pero le gusta el pop. Está popero. Totalmente. O sea, sabes que colaborei con él. Sí. Él non quería nunca tocar o arpa, por exemplo. No. Yo lo que quiero... Va a sacar un disco de trap, ya verás. Se va a pillar un vocoder. Tranquilamente. Nada, ali intercambiamos teléfonos e tal, e de repente Batallán empezou como a mandarme whatsapps. Falando de política e tal, eu discutía con él. Eu dicía, ostras... Pois mira que ben, non? Antes de Cantares foi isto, claro. Non, foi despois. Foi despois. Ata que un día me entero que van a cantar en Coruña Pablo Milanés... con Batallán. Entón digo, ostras, que guai. Esta es la mía. Sabes que este disco de Pablo Milanés é o disco máis importante que estou lle contando? Pois mira... Poderías vir ti a presentar o espectáculo, a decir unhas palabras. Eu dicía, ostras, que cousa máis rara, ¿no? Estaba flipando. Estou en alza. Son importantes, son un referente. Total. Que cando faltaba 4 ou 5 días, vexo na Voz de Galicia, será presentado o acto por ahora me sale o nome, o de O Lápiz o Carpinteiro, joder. Manolo Rivas. Ese dicen, hostia, aquí pasa algo. Este tipo... A ver, tira, es importante, pero non tanto. No WhatsApp, él pensaba que eu era Manuel Rivas. Ese era o problema. Entón, chamolle, digo... Bueno, non me esperaba, ese xiro non me esperaba. Sí, total, digolle, Batallán, creo que hai un error aquí. Eu non son Manuel Rivas, eu son Eladio. Pero él non o pillaba. Pero vamos a ver, me decía, pero ti non ías a vir con ese dos seres queridos, que mezclaba as cousas, non era capaz de... que non son Manuel Rivas. Son os dos seres queridos. Claro, él pensaba que tiña falado conmigo meses e meses e meses, era el que falaba con Manuel Rivas, era eu. Dixenlle, non o son... O que pasou ao final foi super curioso que nada, dixen, mira, di que nada, falo se queres con Manuel Rivas, fala ti, dille que hubo un malentendido, non pasa nada. E foi Manolo. Non vai a xente non vai a deixar de comprar a entrada. E foi Manolo a presentalo. Non. Pero Pablo Milanés non chegou. O avión cando estaba eu xa de feito nese momento nin siquiera me ofreceu, bueno, pois Eladio, venti e tal, non pasa nada. Non, pasou de min como totalmente. Vale, tío, perdona, bueno, pois nada, está. Non me invitou ao concerto nin nada. Que quede claro. Sopapo. Pero, ao final, Pablo Milanés non chegou. Había un temporal, non sei que, o avión pegou a volta. Pablo dixo, no, se non está Eladio... Ainda así, o concerto, polo visto, foi tremendo. Estuvo moi ben. El solo cunha guitarra. Bueno, está rodado.
pero si estabas nese punto que non controlar, non sei. Non sei. Pois eu pensaba que eras máis de Silvio que de Pablo. Non, son máis de Pablo. Eu son moito máis de Silvio. Bueno, son dos os a tope, porque era o típico disco que tiñan os irmáns maiores, bueno, o típico, tiñan un discos de Pink Floyd, outro de Mike Oldfield, algo de rock progresivo e tal, e logo cantautores e tal, había. E tamén música latinoamericana tipo, bueno, a típica música revolucionaria, Ila Payó, Víctor Jara, Música, o disco música, en castellano de Joan Baez. música, Ese que non tiñas- música política, non? Sí, música na miña casa sempre hubo moita política. Este disco me parecía, de feito, teño varias versións publicadas en Academia. En Academia hai Pasan días, teño algunha de Si ves un monte de espuma, fixen home Yolanda con Vega, teño unha versión moi bonita. Teño no ordenador un montón de versións deste disco. Este disco para min é o que lle dicía outro día Santi Araujo, como gravar un disco solo con guitarra e que ten, para empezar, non un disco nada aburrido, é un disco super rítmico, porque un disco que ten, en realidade, a nova trova cubana ten como un cadencia de son. ritmo de caribeño, pero a vez como o propio nome di, é trova, é algo trovadoresco, casi é como os acordes, as armonías, ás veces me parecen casi de música barroca, medieval. Medieval. Eso para min é perfecto. Dove si trova. Sabes cal era a consigna que eu tiña en Cantares sempre? Dicía, ten que sonar medieval futurista. Sí, dicía, ten que sonar super medieval, pero ao mesmo tempo como decía, futurista, pero dos anos 60 ou algo así. O sea, Tangerine Dream, no? Claro, o típico grupo que había nos 60, sí. Os máis marcianos, Ashra Temple, Tangerine Dream, e poucos máis había tan frikis. Cando eu era adolescente, o máis cool que había no mundo era Emilio Cao. Sempre, En serio? Era como ahora pensar En serio? En Nacho Vegas ou algo así. No, sabes esa canción de Sinistro Tal? Eu quero ser Emilio Cao. Non era unha ironía. En certo sentido, Emilio Cao era o tipo máis guai, no sentido de que era super moderno, ti ibas a, por exemplo, eu recordo, ele tocaba con vainica doble, con cousas super vanguardistas. Emilio Cao tocou con Las Antojas, sí. Sí, de feito hai no YouTube, se buscades aí Emilio Cao tocando con vainica doble. Hai, falando moitas veces con Emilio Cao, reivindícase moito, ele entende que o disco Ponte de Araño era como o a aterrizaxe, non, do mundo celta. Os discos anteriores de folk, tipo, non sei, Fuxan os ventos, así, todavía non incorporan elementos deses Elementos cultos, giga, elementos ¿no? cultos. A giga, porque hai algo aí de dignificación mítica, non? Hai algo de decir, se facemos gigas, somos europeos, non? É como se metemos o que pasa coa banda de gaitas de Ourense, non? Se parecemos escoceses, parece que... O que pasa é que ele estaba moito máis cercano a Alan Stivell, a esa era, Sí, areola de folk intelectual, Pero él digamos. sempre defende que, bueno, que eso era unha idea un pouco, non sei se de marketing ou que sexa, pero bueno, que estaba claro que iba a funcionar. De feito, Fonte de Araño ten casi unha dedicatoria de Alan Stivell do outro lado, casi como dicindo... Estás bendecido, por tal. como cando... Pero él defende sempre que en realidad él estaba un pouco o que era a vanguardia e o rock progresivo catalán. Él coñeceu a Dalí, Emilio Cao. Era como estivo alá e tal, e sempre me di esa época, era como que os discos se gravaban con moita soltura, non había rigidez, deixábamos todo fluir. Hombre, eran hippies. Eran hippies. Esa era
era o hipismo que en España, pues claro, o hipismo en España era Era en Sisa en 1975, era, non en 1967. era Sisa, Pide la Serra e pouco máis. Claro, é moito en Cataluña, claro. Sí. Bueno, e en Andalucía estaban Smash, pero esa era máis rock. Cousa Triana e tal, sí. E, ai, como se chamaban aqueles andaluces que tamén eran moi hipiolos, maravillosos? Long Star, que sacaron un disco de jazz. Pero Long Star tamén estaba moito en Cataluña, non? Era como Long Star, mi calle Tiene un oscuro bar. Sí, sí. Que ese disco está moi ben, pero teñen un disco que é solo jazz. Sí, se chama Long Star Jazz. A mí me deixou descolocado ese disco, non me esperaba. Era un momento en que se reivindicaba eso, non? Facer cancións de 8 minutos e tal, e todo ese rollo, era como decir, cuidado, somos... Que estamos volvendo a eso. Hippies, pero... Estamos volvendo a eso. crees? Estamos moi progresivos, ¿no? Que va? ¿No? O digo en plural majestático porque creo que ti estás un pouco progresivo últimamente. No. ¿No? ¿Te pasou esa No feria? sé, bueno, ostras, Últimamente, a mí me gusta. lembro que tuvimos unha conversación sobre sacar un disco progresivo que pensei bueno. que seguías tendo aí un pouco. Pode ser facer cousas así, Facer un disco de Deep Purple, joder. ir moi contracorriente agora, non? Facer un disco... agora é todo tremendo porque... Si no fas Urban vas a estar Ahora non podes contracorriente. facer un disco, tío, porque... No, tens que facer singles. Claro. Singles. E solo en digital. Claro. Pero nos países xa estamos maiores, non? É que non desa maneira. Ahora mesmo, mira, eu teño no ordenador como 25 cancións novas que claramente son un disco, pero digo, como fago? Pero para Ronsel ou para os seres queridos? Para non está Para claro, Radio non está San. claro. Non quero meterlle máis cancións a la de los seres queridos porque hai como 7 discos. Eu penso que é un momento de que fagamos unha especie de greatest hits ou algo así. Un recuento, un repaso. Un recuento. Sin embargo, quero facer cancións como... Hoxe puxen nas redes que o que antes se chamaba Ronsel, a partir de agora chamase Eladio Santos, porque tiven aí unha movida que levo un mes e medio loitando con eso, que... Por os dereitos do nome. Sí, porque fíjate como é agora, é moi relevante de como funcionan agora as cousas. Eu fixen hai como 4 ou 5 anos unha colaboración cun tipo de Vigo que cantei túas frases nunha canción. Este chaval, inocentemente, sin ningún tal, fixo isto de que contratou unha empresa para que lle dera 1 millón de visitas. Entón agora, ata hoxe, que puxen iso, ainda agora se pode entrar, se pose Eladio Santos en Spotify, en Deezer, en todas partes, sale el, sale a súa foto. Eu non existo, sale Eladio Santos, sale el e a súa música. Un tipo que, bueno, que ten un grupo que toca unha vez cada 2 ou 3 anos, que non ten ningunha ambición, pero que un día ve unha empresa e lle dixo, queres ter 1 millón de visitas? Vale. O tipo chamoume como para ofrecerme tamén a min iso. 1 millón de visitas. Non me interesa. 1 millón de visitas. Para que quero 1 millón de visitas e non... Non tes casa unha casa tan grande tampouco. Ondas vetes. Pero tío, deduciu que non tiña un perfil como Eladio Santos. Entón dixo, vale, pois vas a colaborar, bueno, xogada tremenda. E agora, librarse de eso é super difícil, porque... O sea, queres recuperar o teu nome. Sí, entón a partir de ahora Ronsel pasa a chamarse Eladio Santos e todo o que estaba dentro de Ronsel vai para Eladio Santos. E probablemente, o que te dicía, teño como 25 cancións e non sei que facer. Non sei se sacar un álbum digital. Progresivo non pode ser porque te caben 3. No, que va, son cancións... bueno, xa se escoitarás. 3 minutos, son bonitas. 4. Sí, eu fago cancións sempre de 3, 4 minutos. Podo... En academia hai algún así un poquillo máis longa. Sí, A mí a academia me gusta. Por exemplo, a de Milo Cao, con máis desarrollos e tal, eso tamén me gusta. Desenrollo, te lembras aquel remix que fixen da tua versión, que chegaba a 12 minutos? E que daba xogo para iso. Daba de sobra. Eu creo que non estirei en absoluto, simplemente fun poñendo as cousas así. Son uns 4 acordes, o que te dicía, el era moi, Emilio Cao era moi de decir, vamos a fluir, ¿no? Sempre me dicía, pero como puxeches isto?
unha vez dixenlle, este baixo está un pouco desafinado. Como un disco con tanto presupuesto deixaches que el dixo, graveino nun pasillo, en non sei onde, punto, e quedou pa diante, porque éramos así. A verdade que Era está guai. hippie punk. Exactamente. Era hippie punk. Era eso. Entonces es un libro tamén, ¿no? Sí. Bueno, entonces este es Metruso para todos. Y como sabéis, aquí en Río Lagares nos gusta Recomendo combinar disciplinas. este disco sempre que me falan dun disco, recomendo este disco. Creo que é un milagro de disco. Como facer un disco que aparte é super difícil musicar poemas, parecen unha das cousas máis difíciles que hai, e o fai tan ben, tan ¿Sabes ben. que musicaba muy bien poemas alleos? Alberto Cortés. Ostra, Alberto Cortés é espectacular. para min é super difícil. Teño musicado poemas por encargo, porque alguén me dixo, tes que musicar este poema. Nunca se os ocurriu pedirle un texto a alguén, algún poeta que coñeces ou así, ¿no? Sí, pero Non cho fixeron. sabes o que pasa? Que moitas veces, por exemplo, ahora subí neste perfil que teño ahora de Eladio Santos, Eladio Santos. hai un poema de Martín Codas, Mi hermana Fremosa, é un poema deste, como sería meu, unha ermida de San Simón, típico poema medieval, non? Era, para min, teño que cambiar cousas, sempre teño que cambiar algún rehacer un pouco, porque senón sempre que Para musiquei que non- poemas pedín permiso, podo cambiar esta frase e tal? Tes medo que resulte impostado se o colles tal cual, ¿eh? Non, o que non me gusta é eu sempre como letrista sempre penso na musicalidade. Eu non pretendo ser para nada poeta ou algo así. A poesía é isto, non outras cousas. Este é o meu, bueno, que penso que a maior influencia que hai nas miñas letras, pero non porque eu trate para nada nin de chegar, No, vamos, pero que de tanto leelo se foi colando. acaba saindo sempre. Eso. E a verdade pensei en traer, claro, eu creo que lín todo de Pessoa, por exemplo, do libro Desasosiego teño 3 ou 4 edicións, sempre, se o topo por aí. Eres friquillo de ter edicións É distintas. como que dicir, non pode estar aquí, teño que... Como vai quedar aí? De feito, este disco tamén o teño 3 ou 4 veces porque se vou a unha tenda de discos teño que compralo. Pues está aí, ¿eh? En serio? Sí, claro. Ostras. Sí, de Torba Cubana teño aí... Pois seguramente que atopo a parte desa algunha cousa. E teño interesante. algúns de Maritrini que non tes seguro. De Maritrini non teño vinilos. Non tes vinilos? Non tes o ventanas? Non teño moitos vinilos, Tiña en casa. Pero de Maritrini tiñas que ter. É que eu Son moi único... fan, pero non Somos os únicos fans que coñezo de de Maritrini. Que va. Non hai máis. Non hai. Bueno. Pois cada vez máis. que se identifiquen. Bueno, iba a falar deste libro. Hai, incluso, en academia, hai unha especie de paráfrase sobre Un par de frases, hai unha canción que se chama Cartas de Amor, que está baseada nun poema de Pessoa que se chama Cartas de Amor. Porque, bueno, esta sí que podría ser musicable, pero sobre todo me interesa Pessoa como poeta, non exactamente musical, sino como científico. Para mí é como unha especie de poeta que non fala, non exactamente busca a beleza, non é que exactamente intente, non é Machado falando la tarde, los campos ou algo así, non? É un poeta que está sempre investigando sobre a identidade. O máis curioso é que o seu apellido é Pessoa, persona, non? Sempre está, todo é sobre moi da época, non? Dos anos de principio do século XX, sobre que é a identidade, e a época tamén do psicoanálisis e todo iso, e sempre está angustiado, como pensando. Ten moitos poemas dedicados, por exemplo, aos animais, aos nenos, a inconsciencia, non? El quere vivir inconscientemente, é o que lle gustaría, o seu ideal é ser un gato na rúa, como di, non? En vez a túa sorte, porque non é túa. Eso sempre me interesou, a
A verdade é que de eso falo moitísimas cancións, de o que ser un, de como interpretamos o que vai a pasar cando morramos, non? Que vai a pasar, o sea, como será non estar no tempo, non ter identidade, todo iso, non? Eladio Santos, metafísico. E logo ten poemas divertidos tamén, cousas ingeniosas. Por exemplo, sempre digo que este de Cartas de Amor, non sei se o coñecedes, é un poema que ten como un xogo moi divertido, porque como que empeza dicindo, vou non ler en portugués, todas as cartas de amor son ridículas, non serían cartas de amor se non fosen ridículas. Todo o mundo diría, bueno, este poema vai falar dos ridículos que son os sentimentos, non? E de como somos todos. En realidade, o que vai a defender é o contrario. Eu tamén escribí no meu tempo cartas de amor, como todas, ridículas. As cartas de amor, se é amor, teñen que ser ridículos. E aquí ven a outra volta. Mais ao final, só as criaturas que nunca escribiron cartas de amor é que sao realmente ridículas. Sempre me encantou. Que me dera no tempo en que escribía sen dar por iso cartas de amor ridículas. Me encanta o final, porque é como un chispum, non? Que di todas as palabras esdrúxulas como sentimentos esdrúxulos son naturalmente ridículas. Te gusta Alberti tamén. Alberti, non o li moito. O vexo máis cósmico. Sí que sí. Pensaba tamén en o típico poema que leías no instituto, ao principio de Walt Whitman, por exemplo. ¿No? Sí. É algo parecido. Hai un poema de Walt Whitman, a famosa... Pero Whitman é máis místico. A mí mismo, ¿no? A mí mesmo e tal. O poema máis importante para min do século XX está neste libro. El nunca publicou libros, Pessoa nunca chegou a... En vida. De feito, a maioría están publicados nunha revista, e Pessoa, todo o que sae, Pessoa segue saindo porque el tiña unha especie de graforrea que era como que estaba nun bar, era súper alcohólico, bebía todo. Estaba todo o día escribindo. Colla un napo e tacataca. Todos servilletas de cafetería, todo están metidas nun arcón que hai na súa casa, e ali hai como 4.000 ou 5.000 cousas. E cada 10 anos hai unha reedición, porque sacan algo e veña. Pero non chegou a publicar nada. O poema máis importante para min de todo o século XX é este que se chama Tabaquería. Tabaquería non o podo ler, é un poema moi largo, pero é un poema que sempre falo del como un poema que te pode ser, eres un lector perfecto, te pode sacar da vida, podes chegar a ver o mundo dende fora, realmente empeza dicindo, aquí estou eu. Son Pessoa, ti me estarás lendo, sabe Dios, donde na miña ventana vexo pasar a xente e tal, empeza a falar de todo iso. Hai unha frase moi bonita que eu copiei que era: co destino a conducir pola rúa, a carroza de todo pola estrada da nada. Todo é tan absurdo, tan esa forza cega onde vai. Eu que quero descansar e parar todo isto, non é posible. Hai momento que di, chega como a un... Cando alguén o recita ben, hai un momento que ten como un parón, e di, come chocolates, nena, porque está vendo unha nena comer chocolate e di, isto que quería eu, comer chocolate e non pensar en nada, non? Eso que el envidia, para ele é a felicidade. Comer chocolate é simplemente comer chocolate, pero eu non, eu teño que pensar no puto chocolate e tirar o papel de plata como tiro a vida, ese é o poema para min. E dai sempre estou sacando frases. É un poema que ás veces vou para casa e poño no móvil. En audiolibro? Sempre, sí. Eu son moi de audiolibro. Teño lido libros en audiolibro e o libro a vez. Na pandemia, como era incapaz de concentrarme, lin tochazos así.
con o audiolibro posto e o seguindo para non distraerme e ser capaz de... Eso facía moitísimo. Bueno, son moi aficionados podcast Pues como este. Este vai ser un podcast. E sempre estuve aí. Teño terror un pouco ao silencio, supoño. Cando vou para a cama, pois, que xa cando era neno sempre a radio. Sempre estaba encendida en casa. Pero era familiar. É que eu me tiña que meter un aparelliño destos de ouvido, sabes, que tiñan unha sola canle. Non, a miña nai escoitaba a radio taparme todo o coa día, manta. pero eu na cama, que dormíamos tres na mesma habitación, pois tiña o típico transistor pequeniño. Con auricular mono. Radio, baja eso. No, non tiña nin auricular. Baja eso, que se escucha. Pero, bueno, era simplemente que se alguén me contase calquer cousa. Para ir, tío, baixando Teña a impresión de que había o ritmo. programas de radio, por exemplo, como máis largos e que eran como máis, estabas con alguén, non? Contándote cousas da actualidade. Gustábame moito as noticias, cada hora había un repasiño das noticias. A radio sempre me gustou e sempre penso que é onde máis me gustaría xubilarme. Sempre que vou á radio solto ali a cousa a ver se algún día me chaman. Pois sabes o que podemos facer? Aquí temos un programa de radio que non se emite, que é Radio Sen Onda. É un programa de radio presencial, o sea que te vou invitar para él. Eu sempre me encanta a radio, a verdade. Pois moitas gracias, Eladio, por vir. Grazas a todos por estar aquí. Grazas aos que nos vesan ou nos escoiten despois. Que saibades que este sitio onde estamos tan cómodos se chama Río Lagares, está na Rúa Falperra 16, que temos discos, libros e visitantes moi simpáticos. Grazas, Eladio. Moitas grazas a vos, unha maravilla, moi reconfortante.